O pobo que eleximos é Alvarellos. Alvarellos é un pobo situado no concello de Monterrei, na comarca de Verín. Está caracterizado especialmente pola súa dependencia rural e por estar ás aforas de Verín comunicándose con a Nacional 52. A media normalmente é moi avellentada, ronda entre os 60 e pico anos, exceptuando algúns pequenos núcleos de poboación juvenil. Ao ser unha aldea rural, as casas están ocupadas por estas persoas, exceptuando casas de persoas que xa morreron, casas de persoas que emigraron nun pasado ou algunhas casas con destino turístico para as persoas que veñen a veranear. Ao tratarse dunha pequena vila situada na comarca de Verín, famosa polo seu viño, a maioría das plantacións extensivas solen ser de vides ou tamén de patacas. As demais hortalizas solen estar situadas en pequenos eidos detrás das casas. Unha boa idea para mellorar a agricultura desta zona sería a introducción dunha pequena nave que contivera todo o que sería os produtos en relación á agricultura, como por exemplo semillas, abonos, material para tractores, etc. En relación a isto, un invernadoiro para poder mellorar as condicións dos cultivos en diferentes épocas do ano. A gandería destes povos non é distinta do dos demais. Básase en gandería extensiva, pequenos rabaños de ovellas non moi grandes, centrándose máis en grupos máis pequenos, suele ter ao lado das casas pitas, coellos ou uns cantos porcos para abastecerse no inverno cas matanzas. Unha boa idea para mellorar a gandaría desta zona sería a introducción dunha pequena granxa para así facilitarlle aos veciños o acceso a animais como porcos ou materiais para alimentar o seu gando. Isto melloraría a economía do pobo, xa que así as persoas invertirían nun comercio local e tamén sería moito máis cómodo para os que se dedican á gandaría. Normalmente os tipos de árboles que podemos encontrar na zona de Alvarellos solen ser chopos ou piñeiros, pero desgraciadamente esta zona que abarca Alvarellos, que está conectada co el, ardeu nos devastadores incendios que tiveron lugar nestas épocas próximas a hoxe en día. Unha actividade para incentivar a presenza de máis xente no pobo ou para axudar a esas persoas que viven no pobo e non teñen traballo sería implantar unha reforestación do monte remunerada para que volva a estar frondoso. Durante a nosa visita ao pobo non vimos en ningún momento ningún sitio onde houbera colmeas e tampouco non vimos ningunha casa, ningún establecemento onde se vendera mel. Por lo tanto, damos por suposto que no pobo non se dá este tipo de apicultura. Unha boa idea para habilitar a produción de mel nesta zona sería, facendo alusión ao que dixen anteriormente, nesta nave introducir unha sección de apicultura onde se poida fabricar mel, vender mel ou conseguir os materiais necesarios para a produción e mantemento desta. A zona de Alvarellos para nada destaca pola súa intervención no sector secundario, xa que a industria alimentaria, do metal, téxtil, química ou de construcción é moi pouco visible cando visitas esta zona. A maioría de obxectos, materiais, produtos, etc. obtéñense importandos de outras zonas exteriores que si posúen intervencións no sector secundario. Unha forma de mellorar o sector secundario sería de dúas formas. Xa que hai abundancia en viñedos, meter unha bodega que aparte de producir viño tamén podría atraer a xente en exposicións ou catas. Outro tipo de industria do sector secundario podría ser de construcción ou de cerámica. Fixándome da construcción non sería de facer infraestructuras, sino de facer cementos ou areas, etc. Como por exemplo pode haber ao lado da autovía de Maio.
En relación co sector da educación, meter unha escola ou algún tipo de ludoteca sería unha pérdida de tempo e diñeiro, xa que os únicos rapaces que acuden ao pobo é no verán, e non están na labor de meterse nun colegio. E os que sí que están no pobo xa acuden a colexios que están en Verín, que son ser institutos, que son maiores. En cuanto ao comercio en Alvarellos, esta zona sí que conta con algunhas tendas e algúns postos no que se venden pequenos produtos, algún pequeno supermercado, e tamén conta con algúns bares. Unha boa idea para fomentar o comercio nesta zona sería a introducción de tendas que engadisen produtos en relación ao dito anteriormente, por exemplo, a nave con elementos de apicultura, agricultura, etc. E estas pequenas tendas poderían conter produtos autóctonos feitos na zona, totalmente naturais, e iso axudaría moito a economía da zona de Alvarellos. Tamén, en cuanto a bares, creemos que non é necesario a introducción de moitos máis bares, xa que a poboación xúntase nestas zonas, e como é unha poboación pequena e avellentada, sempre non é necesario a introducción de moitos máis bares. No ámbito do transporte poderemos xuntalo tamén co da sanidade. En vez de crear unha infraestructura como unha pequena consulta, sería máis eficiente e menos costoso promover e formar un sistema de transporte rápido e eficiente que sea capaz de levar o máis rápido posible e en menor tempo a xente enferma, de gravidade obviamente, de Alvarellos a Verín, xa que Alvarellos está casi cerca de Verín, é máis fácil. En conclusión, Alvarellos é unha zona que pode dar moito de sí, pero está moi mal aproveitada. Isto é froito da emigración e do avellentamento da poboación.